Estou na estación de Shinjuku outra vez, que é unha locura, sempre está chea de xente, é un laberinto. E vou a facer unha excursión dun día a Enoshima e Kamakura creo que, sempre o digo mal. Vamos a pasar por Kawasaki, creo, e nada, é a hora e media de aquí. Así que vou buscar onde coller o tren e ahora imos. Fixadevos como fai cola a xente diante da porta, esta na porta de seguridade que hai. Aquí hai unha porta, entón se poña a facer cola aquí. Aquí hai outra porta, entón se poña a facer cola aquí. Xa está marcado no chan. Está todo moi ordenado. Entón, cando veña o tren, para xusto aí e ti entras. Xa estou en Enoshima, que é un lugar da costa moi perto de Tokio. Ahora leume menos de hora e media en tren, e realmente no tren vas vendo que hai unha continuidade da cidade, é dicir, realmente isto sigue sendo Tokio, ainda que non sexa, de feito creo que é outra prefectura. O que vos quería enseñar é a estación de tren. Cando me dou a volta ao sair, resulta que este edificio é a estación de tren. A verdade é que é original, desde logo, porque as demais non eran así. Estou ao lado do mar, como decía, e imos ver un pouco Enoshima. Vou intentar comer un pouco de peixe aquí, que é o clásico, ainda que tamén hai hamburguesas como en todas partes. E esa é a illa a que vou ir. Ata usando as motos de auga parecen máis respetuosos que nós. Enoshima é un destino moi turístico, non sei se se nota, hai bastante xente, é domingo tamén, entón iso conta. Debe ser un destino bastante popular no verán, igual como o noso Sanxenxo para os de Madrid, non o sei. Pero creo que hai 3 templos, hai unha torre, hai un spa, hai restaurantes, tendas de souvenirs, e xa estou vendo un río de xente bastante importante agora a entrar na illa. Está cheo de tendas de souvenirs, hai tendas de comida como esta. Bueno, creo que hai souvenirs e comida, todo xunto, debe ser común. Vir aquí a comprar peixe e tal. Aquí hai restaurante, hai un por aquí que é moi famoso. Vou mirar se hai cola ou non. Aquí teñen máis comida, como uns pepinos para que vayas comendo. Acabo de comprar estas bolas de matcha, vamos a ver como saben. Estaba cociñando outras a plancha que non sei o que eran, a verdade é que a veces non entendo moi ben o que está pasando. Son como bolas de arroz recubertas de polvo de matcha, sin máis. Teñen unha textura así un pouco gomosa que seguro que a maioría da xente de por aí non
non aprecian porque tens que masticar bastante, pero está rico. Acostumado aos postres asiáticos, está ben. Nada especial, Subindo a montaña como un señor en escaleras mecánicas. Aquí manda a tradición que hai que coller cartos e poñelos nesta cestiña, lavalos para que den rendemento. Non sei, creo que é para que produza máis o diñeiro. Polo menos así o interpretei eu coa miña visión capitalista. Entón o lavas aquí. Espero estar facendo ben. E logo tens que intentar tiralo aí, a ver se entra. Merda, non entrou, non sei se ve, pero non entrou. Non sei que significa eso. Bancarrota? Non o sei. Estes acertaron. Aquí hai que lavar as mans e a boca antes de ir a rezar, porque, como decía, aquí hai varios templos, entón a xente vai ir rezar. Supoño que este ten toda pinta de ser un moi bonito. Están aquí facendo a cola para ir a rezar. E fan igual que outro día. Dan palmas, se inclinan e logo dan o rezo e creo que volven a inclinarse antes de marchar. Hai bastante cola, que eu non vou facer, evidentemente. Mira, que parque máis guai. O que me molaría a min de pequeno poder saltar aí. Bueno, e agora tamén, o que pasa é que igual me botan do país. Esa é a ponte pola que vin antes. Aí teríamos Kamakura, que espero poder ir despois se teño tempo. E máis alá estaría xa Yokohama, Kawasaki e detrás Tokio. Non sei se cara ali ou un pouco máis cara alá. Aquí estaría o Monte Fuji e podemos facilmente imaginalo aí estaría. Espero poder velo mañá cando vaya no Shinkansen ou no tren bala de Tokio a Kyoto. Pero bueno, se está un día así, igual tampouco vexo. Debe ser como as gaivotas das tías. Xa teño a miña vela para adentrarme na escuridade da cova xaponesa. Cuidado coa cachola. Vou bastante agachado. O meu lombo vai acabar destrozado. Conta a lenda que había un dragón de 5 cabezas nesta zona que atormentaba a todas as vilas do arredor, ata que un día houve un terremoto moi grande e de debaixo da auga emerxeu esta cidade, Enoshima, que antes se chamaba de outra forma que non lembro. Con esa illa emerxeu tamén unha muller moi fermosa e o dragón quería pedirlle a súa man, pero ela negouse, díxolle: ata que pares de atormentar a esta vila
non casarei contigo. E así foi como o dragón parou de atormentar a vila, como parou de facer as súas maldades, e hoxe Enoshima xa non conta con un dragón de 5 cabezas, nin de unha tampouco. Cambiei a miña opinión sobre a comida, iba a comer no lugar este famoso ali abaixo, porque quería tomar o peixe e tal, pero atopei este sitio que ten moi boa pinta, ten boas reseñas, é comida tradicional, así que igual hoxe non como peixe, pero seguro que merece a pena. Vamos a ver. Cando o menú do día está escrito así, hai que probarlo. Boa por sukiyaki. Esta é a comida de hoxe. Un xantar tradicional xaponés, como sempre composto de cantidade de diferentes platiños, entre os que está un ovo cru, que lle acabo de preguntar como se usa, e dixo que hai que coller a tenreira e podemos mollala no ovo. Isto é bastante común en Xapón e ao parecer é bastante seguro os ovos crudos. Aquí temos a sopa de miso. Está brutal. Isto é como un tubérculo. Eu creo que algún tipo de tubérculo fritido con unha salsa tipo mayonesa con... debe ter algo doce, como mel ou algo así. E a sopa ten un peixe que podería ser atún facilmente ou algo da familia, moi rico tamén. O postre tarta de pomelo doce e como vedes os platos e as tazas e todo o que poñen en xeral en todos os restaurantes son preciosos. Este sitio ademais ten música de fondo de jazz, o cal fai que o ambiente depois sexa moitísimo mellor. Entendo que isto é unha excursión do inserso xaponés, só que parecen bastante maiores, non sei, a verdade é que para chegar aquí hai que subir e baixar moitas escaleiras. E estes señores non sei cantos anos poden ter, pero moitos. Xa estou en Kamakura, acabo de vir no tren este como os dibuixos animados, un tren antigo moi bonito que vai nunha vía moi estreita, moi preto das casas, tocando os setos, e agora vou ver se vexo algún templo e o Gran Buda. Este é un pobo costeiro tamén, está rodeado de árbores, realmente moi cheo de vegetación todo. As casas non sei se son antigas, pero pareceno, están moi ben cuidadas. Encántame os tellados estes xaponeses.
parecen sólidos. Este é o Buda máis grande de todo o Xapón. Como curiosidade, aquí están os zapatos do Buda. Iba a decir os zapatos que perdeu o Buda. E temos un humano para dar a escala. Estou no templo Hasedera de Kamakura. Entrei 5 minutos antes de que xa non se pudiera entrar. É unha pasada, ainda non subín ao que é o templo, pero hai como un parque estilo xaponés, evidentemente, que é unha maravilla. É tranquilo, escoitase a auga, non sei se vai escoitar no vídeo, escoitase a auga caer todo o tempo, hai os peixes, as carpas no estanque, hai flores, vamos, un lugar de relaxación. Que no puedo estar más tiempo parada. Excepto que hai xente berrando ahora mesmo. A vista de Kamakura é espectacular. Desde arriba de todo onde está o templo temos a praia. O tren non se ve, pero pasa por aí ao lado. E todos os tellados da cidade. O tren non se ve, pero se escoita.